segundo da primeira carreira nocturna de Reis do Concello de Porriño. Esta carreira celebrarse o día 8 de xaneiro do 2022 e é un novo concepto. Escapamos un pouco das San Silvestres míticas que se solapan un pouco nestas fechas e apostamos por unha carreira original que antigamente se facía facendo un pouco de memoria na cidade de Lugo, que recuperamos agora en Porriño porque está ben, despois das festas navideñas sempre vou un pouco desgastar os excesos navideños que todos temos, e unha boa maneira de empezar o ano. Nada, pois comento-vos un pouco como vai a ser. A carreira empezará a 7 da tarde, será un circuito urbano, saldrá aquí desde a calle Antonio Palacios e avanzará hasta a Avenida de Galicia, dará a volta a dirección Portugal, para a Avenida de Galicia tamén, e chegando hacia o Parque Infantil subimos hacia a calle Cruceiro, Pinar, despois hacia o Centro de Salud e terminamos cunha costa con un porcentaxe un pouquinho, penso que é bonito rematar unha carreira en costa, non sempre temos por que terminar llaneando nin baixando, é un final bonito. E en canto ás inscripcións, poderse facer a partir do día de mañán na página de internet de Carreiras Galegas, vais ao amparo da Federación Galega de Atletismo, que tamén colabora nesta carreira, e aí os cidadáns podrán acceder ao portal e inscribirse gratuitamente, sin ningún tipo de coste, e animamos a todos os participantes a que disfruten e o tomen con deportividade e festividade, xa que son unhas fechas bastante especiais e non podemos olvidarnos das fechas en que estamos, da situación sanitaria, e que temos que garantizar a seguridade de todos os participantes e público. Vai a estar amparada baixo as reglas e o protocolo COVID que nos garante a Federación Galega de Atletismo e evidentemente trataremos de ver como van estes días, como avanzan a situación sanitaria para poder tomar futuras decisións por si esta semana as conferencias de presidentes autonómicos e do goberno deciden ampliar as restriccións. En principio vai para adiante, salvo que nestas reunións que vai haber pre-navideñas se tomen decisións máis contundentes e haberá que actuar con moito cuidado e moita sensatez, porque son tempos de guardar a seguridade da población. Trataremos de garantizar na salida a seguridade, é importante, facendo varias caixas de box para que a xente non se acumule e facer salidas correlativas cun intercalamento de un minuto entre cada unha para que a xente non se masifique e dar a seguridade necesaria para que se poida desarrollar a actividade con seguridade. Eu, sin máis, quería agradecer que ahora, para terminar, se non aburro, creo que está máis ou menos explicada a presencia a Gustavo Rodríguez, que é todo un campeón olímpico que temos hoxe aquí apoiando este evento. Enhoraboa por parte do Concello, sei que además pertence a un club do Concello de Porriño e eso nos apoio. Son un fanático do deporte, sobre todo do triatlón tamén, aparte do atletismo, e me parece un exemplo para a mocidade e un exemplo para esta presentación que estés aquí. Y mucha palabra para que digas unas palabras. Bueno, pues pouquiño máis que dicir, ¿no? Primeiro agradecer que se hayan acordado de mí a hora de apadrinar este evento, iniciativas necesarias que aunan nestas datas pois deporte, saúde, época de estar con xente que suele estar fora, pois suele ser un bon momento para sentarse, disfrutar en familia, entre amigos dun evento deportivo e creo que son iniciativas necesarias e bueno, cada vez valorar máis, ¿no?
con as circunstancias nos que estamos, as dificultades añadidas de facer ahora un evento deste tipo, pois a verdad que ten moito valor. E nada, pues, moitas gracias de haberme elegido un poquinho, non, de cabeza visible deste evento. Espero que as lesións permitan a ver se podo acercarme ese día a facer unha primeira rodaxe tranquiliña e disfrutar do ambiente da carreira, que seguro que vai a ser un éxito. Pois eu todo teño que agradecerle tanto ao conselleiro de Deportes, a David, a aposta, e eu creo que é acertado cambiar, facer a San Silvestre e facer esta carreira en xaneiro, que é acertado. Esperemos que haxa unha participación amplia o día 8 de xaneiro. Agradezo tamén a Gustavo a súa presencia, creo que é un reclamo para todos os participantes, aficionados que aquelas profesionais poden participar tamén desta carreira, que si como reclamo, pois a xente vota, é moi importante, porque que vire que o hábito de deporte é un hábito sano, e hai que potenciarlo, e concello no ámbito de disciplinas deportivas é unha aposta diferida, e hai muchísimos anos, non só este golazo, e David continúa de forma que considero acertada na promoción do deporte e apoio ao deporte e a súa cocinería en nome do Concello de Porriño, e solo respecto a esta carreira que ten en conta unha circunstancia que apuntou David. Estamos na situación sanitaria delicada, nos esperemos poder levar adiante que o Concello celebre esta carreira, pero se hai circunstancias que poden influir, pode haber unha situación que incremente medidas de restricción, esperemos que non, pero si así é, como vai cambiar en o propio momento. Nos estamos con ilusión de que isto vai para adiante, que haxa unha participación e que o que máis é o Concello de Porriño sexa un referente no deporte galego e no deporte tamén nacional, como temos disciplinas que están no deporte xa tamén sacado. Pero nada máis, que saia todo ben, ánimo e pido a maior participación posible por parte de que la xente aficionada ao atletismo neste caso, non? E tamén, como non, agradecerlle a participación e colaboración de organizacións tanto que temos en Galega de Atletismo como clubes de Atletismo de Porriño, que son fundamentais para que estes eventos vayan ao Porriño.